As traballadoras dun supermercado de Redondela atoparon un bolso con máis de 2.000 euros en efectivo. Ao ver os cartos, só puideron pensar na persoa que os perdera e devolveronllos. E dicen, ti sabes o que topache? E digo, pois non sei. Topache isto, 2.000 e pico de euros. Non me digas, Dios mío, como estará esa persoa que acaba de perder, claro. A honradez das traballadoras de Redondela permitiu que a policía local lle puidese entregar o bolso perdido con todos os cartos á súa propietaria. Lola ia tirar o lixo despois de toda unha xornada de traballo cando a porta do supermercado atopou un pequeno bolso. E pensei que me caíra unha caixa, e o que pensas, bueno, pois, se me caiu algo chan, que rabia e tal. Cando me agacho, entre o meu pé e a roda do carro, me topo un neceser deste tamaño. Sen pensalo, deullo a encargada para que o guardase. A sorpresa chegou cando abriron. Abrí a caixa fuerte diante delas, vale? Abrín o diñeiro e miramos que había unha grande cantidade de diñeiro, moitos billetes ali, non? Miramos que sí que había uns papeles que podían requerir unha documentación ou algo, pero dixemos, vámoslo guardar aquí na caixa forte, que a persoa debe estar desesperada. Así por encima miramos que había varios billetes, que había moito diñeiro, sabes? Eran máis de 2.000 euros que lle entregaron á policía. O primeiro que pensas, o que lle pudo pasar, o que pode pensar esa persoa que o perde, como estará, como se sentirá de... E se a mí me pasara, pois faría o mesmo. Vamos, desesperadiña. Eran 2.000 e algo de euros, sí, cuidado. Poste na pel da persoa que os perdeu. As traballadoras celebran que o bolso e os cartos xa estean nas mans da súa propietaria.